Unha satisfacción recibir a comunicación da Casa Real que confirma que a Raíña Sofía preside o Comité de Honra do Congreso Mundial de Termalismo que celebraremos en Ourense, da MAN, da Organización Mundial de Turismo das Nacións Unidas. Unha ocasión para visibilizar a provincia termal de Europa que é Ourense, e tamén para tecer esa alianza coa Casa Real nun ámbito internacional, o da Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, unha asociación que presidimos, do que forman parte dos 51 sitios termais máis importantes de Europa, de 18 nacións, e que vivirán un momento importante o próximo mes de setembro deste ano 2022, nos que celebramos o bicentenario da Deputación.